María José Rodil comezou a súa traxectoria empresarial ao fronte dunha escola infantil e continuou coa incursión noutros sectores. Desde fai xa 16 anos, a primeira delas, a outra desde o 2012, despois unha casa de turismo rural en Asturias e unha empresa de publicidade e marketing. Na actualidade dá emprego a preto dunha vintena de traballadoras nas 4 empresas que xestiona. A verdade é que o 100% da xente que estemos agora traballando somos mulleres. Este foi un dos valores polos que acadou o premio Son Empresaria na última edición dos galardóns que entrega dende hai 3 anos a Asociación de Mulleres Empresarias de Lugo. Fai 16 anos que empezamos ca primeira das escolas infantís, esta en concreto levamos desde 2012, foi unha consecuencia do número de nenos que había nese momento en Lugo, que non ten nada que ver co que estamos a vivir agora. A situación actual fai que sexa cauta cos seus planteamentos de futuro. Temos que esperar, ser confiados para que os papás se atrevan a dar o paso, que vexan que as medidas de seguridade son as correctas, que se fai todo o posible e bueno, a ver si repuntamos positivamente. Con este afán, mantén unha intensa actividade diaria.